vamos a garantizar a transparencia e vamos a garantizar o interés xeral como a garantía e o compromiso da palabra dada nas eleccións do 1 de marzo. Nos gustaría que nos axudaran. Non sei se nos queren axudar. O que pido, por favor, é que non prexudiquen a Galicia. Cando teñamos a proposta, a concretaremos e daremos a nosa opinión e marcaremos a nosa postura. E previamente a daremos a coñecer as forzas políticas, as forzas sindicais, os axentes sociais, os axentes económicos, coa tranquilidade do deber feito e do deber cumprido. Queridos amigos, nos dixeron que querían un país máis e mellor en servizos públicos. E por eso, por primeira vez, e a pesar da crise económica na que estamos, vamos a cometer simultáneamente 3 grandes hospitais. Vamos a cometer simultáneamente a finalización de un grande hospital público en Lugo. E vamos a iniciar simultáneamente a construcción de un hospital 100% público en Vigo e en Pontevedra, porque eran os compromisos que asumimos cos servicios sociais. E por eso o vamos a cumplir. O vamos a cumplir. Comprendo que hai xente que lle gustaría que non o fixéramos, porque así terían algo que concretar. Pero agora, como vamos a facer, non vale a pena inventar. Hospitales de Vigo e os hospitales de Pontevedra serán iguais de públicos que o resto dos 20 hospitais do Servicio Galego de Saúde. Queridos amigos, apostamos por un compromiso coa dependencia e por eso creo que estamos no bo camiño e eu vos animo, queridos amigos, a seguir nese camiño. No camiño de facer unha Galicia máis grande, de facer unha Galicia máis forte, de facer unha Galicia máis vertebrada, de facer unha Galicia máis estructurada e, sobre todo, no camiño de non faltarlle o respeto a xente nunca. Amigos, urxe traballar con amplitude de miras e sin visións cortoplacistas. Non podemos decidir para os próximos meses, senón que tenemos que decidir para a próxima década. Queridos amigos, non podemos utilizar as cidades como mercadoría electoral. Non podemos utilizar os ciudadanos dunha cidade como mercadoría electoral para conseguir uns votos máis. Non. Esos cidadáns piden respeto
E nós vamos a garantir o respeto ás cidades. Non son compartimentos